Verteduras no río Bermaña, deficiencias no seu paseo e unha pista polideportiva sen un dos fondos debido a un derrube. O Partido Popular de Caldas denuncia o mal estado no que se atopan diferentes puntos da vila e culpa directamente ao Concello. É un pobo deixado a man de Dios, entón, cando algún veciño colle pola súa conta, pois fai algunha pequena limpieza e cando está presentable. Se espera que se faga por parte do equipo de goberno deste Concello, é imposible. Facemos as actuacións, gastamos un montón de cartos, deixámolas completamente abandonadas e pasados 5 ou 6 anos levantamos todo e volvemos a facelo. Entón, iso é o que estamos reclamando, que cando se fai unha actuación se faga para mimala un poquinho, coidala, tela en bo estado, non? O río Bermaña presentaba esta mañá unha vertedura dunha cor grisada. Segundo o líder dos populares, días atrás o río tinguiuse de vermello. Nas redes sociales varios veciños tamén o mostraron, había momentos puntuales en que se salía absolutamente teñido de roxo e era especialmente granate, prácticamente parecía viño tinto e era especialmente chamativo, non? O noso Concello, por desgracia, é un Concello que ven pagando reiteradamente multas por incumprimentos medioambientais e, polo tanto, imagino que, como pasa sempre, os veciños de Caldas, que non o alcalde, o veciño de Caldas, terán que facer frente en breve, seguramente, a outro expediente sancionador por incumprimentos dos moitos que nos están chegando. Non é necesario afastarse do río para comprobar outra das demandas de Fernando Pérez. O paseo do Bermaña mostra un estado lamentable. A madeira está podre e rota e a maleza cubre algún dos tramos do camiño. O chan xa é afundible directamente, non? Pero, bueno, non é un problema, xa digo, é un problema de mantemento porque están fallando ademais as vigas maestras do propio paseo, xa non só as tablas, pero tamén é un problema de limpieza de tal, é dicir, que onde estamos aquí xa se ve que está absolutamente cheo de maleza, isto é un estado lamentable. A última reclamación dos populares ten que ver coa pista polideportiva da Tafona. A formación viña denunciando o mal estado da cancha dende hai semanas e, finalmente, un dos fondos viuse abaixo. A única pista que temos no casco urbán e a temos en ese estado. Nos viñamos advertindo reiteradamente que se iba a vir abaixo, que lle podía caer os rapaces, e tuvo que caer abaixo. Afortunadamente non colleu ningún rapaz, pero veuse abaixo. Os populares claman ao Concello que vele pola seguridade da veciñanza, especialmente dos máis mozos, pero tamén dos peregrinos e visitantes. Piden que se goberne de verdade e se fagan labores de mantemento.